A Xunta de Galicia volveu reiterar o xe que o Concello de Ourense ten a súa disposición o protocolo impulsado pola Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda para facilitar a instalación de gaiolas trampa naquelas zonas da cidade nas que se ten detectado nos últimos meses a presenza reiterada de varios exemplares de xabarins. Así o trasladou esta maña a directora xeral de Patrimonio Natural Belén do Campo os representantes da Asociación de veciños Virxe de Cobal Donga, un dos barrios afectados polas incursións destes animais e cos que se reuniu para analizar o problema. Neste sentido, e ante a inquedanza xerada pola proximidade dos animais a certas zonas poboadas do campo, trasladoulles que hai unhas semanas a xunta puxos en contacto co goberno local Ourensan para ofrecerlle sumarse o protocolo impulsado polo seu departamento para poñer a disposición das grandes cidades e dos municipios das áreas metropolitanas este tipo de dispositivos que na práctica ofrecen unha solución alternativa e complementaria á acción de caza para controlar as poboacións de Xabarín. A Consellería fixe unha encomenda a empresa Traxa para facilitar a colocación destas gaiola trampa en zonas urbanas e periurbanas que adoiten frecuentar estes animais naqueles concellos que de xeito voluntario decidan sumarse. Así a Xunta prestará o apoio técnico aos concellos e asumirá os gastos da instalación das gaiolas e a súa vixiancia, ademais de outorgar as correspondentes autorizacións. Por outra parte, os concellos que se acollan o protocolo determinarán os lugares estratégicos e idóneos para instalar as gaiolas e encargaránse da xestión completa dos animais que se xan capturados. Ourense foi un dos primeiros concellos cos que a xunta mantivo contactos para ofrecerlle a posibilidade de colaborar na instalación destes aparellos para xabarins. En estes momentos está espera de que o concello confirme a súa intención de sumarse ou non ao protocolo. Mentras tanto, a directora xeral enmarcou a reunión de hoxe coa Asociación Ourensa nos recentes contactos que mantenhen coa veciñanza e o resto de administracións públicas implicadas no problema.